Boiro acollerá unha nova edición da Andaina Solidaria organizada pola Asociación Española contra o Cancro, unha iniciativa que busca recadar fondos para a investigación desta enfermidade. A Praza de Galicia volverá a ser o punto de partida da Andaina Solidaria Boiro en marcha contra o cancro, organizada pola Asociación Española contra o Cancro de Boiro. A actividade desenvolverase o domingo 21 de xuño a partir das 11 da mañá cun percorrido circular de 5 km que levará os participantes por distintos espazos emblemáticos do municipio, como o Paseo do Río Breiro, o Paseo Marítimo de Barraña e o estuario do Río Coroño. Estamos aquí un ano máis presentando esta andaina solidaria que tendrá lugar o próximo domingo 21 de xuño con saída ás 11 da mañán da Praza de Galicia. Bueno, o percorrido vai ser de 5 km, un percorrido pois faciliño, no que se vai percorrer dende o Río Breiro ata o Paseo Marítimo de Barraña, o estuario do Río Coroño e regreso de novo aquí á Plaza de Galicia, a Plaza do Concello. As inscricións xa están abertas. O prezo é de 8 euros para as persoas adultas e de 5 euros para os nenos e nenas de ata 12 anos. Os interesados poden anotarse en distintos establecementos colaboradores do municipio ou na mesa informativa que a asociación instala os sábados na Rúa Peonil. Vai ter un prezo de 8 euros e para persoas adultas e 5 para nenos e nenas ata 12 anos, que serán para a loita contra o cancro, non? Bueno, as inscripcións están abertas e pódense facer na farmacia Ortopedia Ana Torrente, na Garía Sargadelos, Modas Nati ou mesmo na asociación que vai ter presencia na Rúa Peonil os sábados. Durante o acto, Marisa Lojo destacou o carácter solidario da iniciativa e agradeceu a colaboración das empresas, entidades e persoas que fan posible a celebración desta nova edición. Os fondos recadados destinaránse á investigación contra o cancro. Estamos un pouquiño floxos, por iso vos pido, por favor, que nos axudedes en esta andaina, que para nós é tan importante, porque sabedes que este diñeiro é para a investigación. Entonces, estamos así en un punto un pouco con necesidades. Unha andaina que busca mobilizar a veciñanza boirense por unha causa común, a apoiar a investigación e avanzar na loita contra o cancro.